de arriba. Vázquez. Piñeira González. Contencioso electoral contra a proclamación dos concelleiros electos. Número 25, punto 2 de 37, as concelleiras doña Saltina. Día 27 de maio. Que é o seguinte. Votantes 4.940. Votos de cada candidatura. Emma Pereira Iglesias, don José Esteves Pérez, doña Santina Costilleira. Para axudar a conselleira de Menordá, María Teresa Pérez González. Prometo, pola miña conciencia e honor, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira con lealdade ao rei e agardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Os restantes conselleiros e conselleiras electas e dende do cargo de concelleiro ou concelleira con lealdade ao rei e guardar e facer guardar a Constitución como norma fundamental. Doña María Teresa. Sí, prometo. Don Demetrio Pereira Alonso. Sí, prometo. Buenos días a todos e a todas. Quixera, en primeiro lugar, pedir disculpas a todas as veciñas e veciños que, desgraciadamente, non estades na posición precisamente máis cómoda para seguir esta festa. Da democracia, que todos pudiéramos participar dunha maneira o máis cómoda posible, e repito, era a nosa intención, pero mentras non haxa votación, o alcalde actual non digo a ben, pero que non digo a elegancia e a cortesía de darlle esa oportunidade ás veciñas e aos veciños, e o meu compromiso é que en próximas ocasións, se a mí me toca cumplir esa obriga, tratarei de que os veciños e as veciñas disfruten da festa de democracia que hoxe nas mellores condicións posibles. Señoría de veciños e veciñas, que o pasado día 27 de maio confiastes na candidatura que eu encabezaba, na candidatura do Bloque Nacionalista Galego, do BNA. Ao longo dunha extensa e ampla campaña e pre-campaña, presentamos diante de todos os veciños e veciñas os compromisos que tiñamos acadado para levar ao día 27 de maio e que obtiveran o respaldo mayoritario dos veciños. Por lo tanto, non me vou abstender en falar de programas electorais e de compromisos concretos porque son de sobra coñecidos. O BNG nesta campaña explicitou os objetivos para estes próximos 4 anos, puxo incluso en riba da mesa as persoas, que todos os coñecedes, que tiñan que representar eses contidos e eses programas políticos e, por lo tanto, repito, non vou estender. Creo que o respaldo do 27 de maio faime acreditar neste momento da sesión de investidura o meu compromiso
e a oportunidade de ser o novo alcalde de Salceda, e tampouco vou decir moito máis. En todo caso, se a votación é a que desexamos, pois tereis xa no discurso de investidura pois unha conversa e un enfoque máis amplo. Gracias. Eu quero, en primeiro lugar, pois, agradecer a todos os veciños de Salceda a súa participación e o seu comportamento nas últimas eleccións celebradas o pasado día 16. A verdade é que foi exemplar. O Grupo Popular, aquí representado con 5 concelleiros, tamén queremos agradecer moi sinceramente a xente que nos votou e nos apoiou e dicirles que non as vamos a defraudar. Vamos a facer unha oposición constructiva e, de logo, vamos a apoiar aqueles proxectos que sean beneficiosos e que beneficien ao pueblo de Salceda. E, por último, pois felicitar a Marcos Besada polo seu nombramento dentro de poucos momentos como alcalde de Salceda e, de logo, desexarle o mellor ao frente do mundo. Gracias. É un discurso así improvisado. Agradecer aos nosos votantes, naturalmente, a toda a xente que asistiu a este acto, porque bueno, é un acto novedoso en Salceda, porque é un cambio que se esperaba e que desexábamos todos. E bueno, nos aquí, o noso grupo, coa súa representación, vai a estar para apoiar ese cambio e para facer o que Salceda merece. Nada máis. Un cambio. Espera, no, aún no. ¿Dónde se da por Marcos David Besada Pérez. Bien. Marcos David Besada Pérez. Bien.